corazón, vibra a miña alma. Que vive o meu pensamento, que se alza do ceo e descende da terra. Bo día a todas e a todos. Moitas grazas por estar hoxe aquí, un novo 25 de novembro, un novo arrinque do programa Mulleres en Acción Violencia Cero. As mulleres somos invisibilizadas, somos violentadas, somos insultadas, somos denigradas, somos imposibilitadas nas nosas decisións, somos infravaloradas, infrarrepresentadas. E por todo iso, en 2015, nacía este programa, porque as mulleres, dende a Acción, queríamos mudar esta situación. As mulleres da cultura, desde 2015, toman os espazos públicos da provincia de Pontevedra a través deste programa promovido pola Diputación de Pontevedra en colaboración con todos os concellos da nosa provincia, con todas as áreas de igualdade, con todos os centros escolares, con as áreas do CIM, mais con toda a cidadanía, todas as asociacións, para facer partícipe a todo o público desta loita que esa implicación de todas e de todos será inviable erradicar, non? Esta lacra da violencia machista das nosas vidas. Agradecer as máis de 100 artistas que levan pasado por este programa, que se din pronto, pero son máis de 100 impactos emocionais, máis de 100 accións que nos fixeron reflexionar, que nos conmoveron e nos removeron en contra da violencia machista, nesa loita que fai do espazo público un espazo reivindicativo. As mulleres da cultura tamén sofren esa desigualdade dun xeito moi claro.
o 70% do alumnado da Facultade de Belas Artes que temos aquí en Pontevedra son mulleres. Sen embargo, no mercado profesional, menos do 30% das mulleres, dos artistas en xeral, que están nas coleccións, nas exposicións, que acceden a bolsas, a premios, que son visibilizadas pola súa tarefa profesional, soamente un 30%, e moitas veces nin sequera chegamos a iso, son mulleres. Que pasa con ese 70%? Por que está invisibilizado? Por que non está ocupando o espazo que lle pertence por dereito, que nos pertence por dereito? Porque recordemos que as mulleres non somos un colectivo, somos máis da metade da poboación. Polo tanto, non nos podemos creer que somos unha sociedade avanzada, xusta, cando estamos restando posibilidades, estamos infravalorando o 50% da poboación. Por iso as mulleres da cultura queren facer da súa arte, das súas pezas artísticas, pezas participativas e reivindicativas, tomando o espazo público que é aquel que nos pertence a todas. Por iso quero darlle as grazas a todas as artistas que teñen formado parte deste programa, especialmente as 25 que van a formar parte da sexta edición de Mulleres en Acción Violencia Cero, porque sen elas este programa non tería sentido. Sen toda a xente que ao longo de todo o territorio da provincia se suma a estas accións, participa con nós e espalla esa semente da igualdade, como o fai, tampouco sería posible sen todas e todos vós, que ademais estades cumprindo con todas as distancias de seguridade, ocupando eses puntos mourados, que tamén son unha posición contra o machismo. Sen todas e todos vós aquí participando desta posición crítica cara a este machismo, non tería sentido. Así que moitas grazas a todas e a todos por estar aquí, neste punto. E este programa arrinca hoxe a sexta edición que vai a percorrer con 25 accións, 25 concellos da provincia, porque a igualdade hai que reivindicala os 365 días do ano. A violencia machista ten que desaparecer e temos que pelexar e berrar contra ela os 365 días do ano. Hoxe quero agradecerlle especialmente a Janet Novas, que é artista que hoxe nos vai a sorprender e a conmover coa súa peza que sei de antemán que vai a ser impactante, Feelings, por sumarse, por ser o noso cartaz deste ano, por sumarse a esa loita, porque sei que é unha artista implicada coa loita contra a violencia machista. Pola miña banda, vou a dar paso á presidenta da Deputación, despois o alcalde de Pontevedra, e finalizaremos esta intervención cun manifesto por parte de Sara Vila, que ademais dará paso a esta acción artística. E nada, pola miña banda agradecervos, que saibades que cada unha das persoas que estamos aquí, pero cada unha das persoas que conformamos esta sociedade somos asentes activos, temos que ser asentes transformadores e sementar a igualdade. Por favor, que Violencia Cero sexa real. Moitas gracias. Bo día a todas e a todos. A violencia que sufren as mulleres non é unha enfermedade, non é un virus, non é unha pandemia. Os machistas, os asasinos de mulleres non son enfermos. Vivimos nunha sociedade que dende que nacemos a metade da poboación nos sitúa como persoas subordinadas. A metade da poboación domina. A outra metade, nós, as mulleres, vivimos na subordinación. De aí nace a violencia. A violencia contra as mulleres nace de que non vivimos nun espacio, nun mundo de igualdade. Mirade, datos terribles. O 10% do diñeiro propio no mundo, só o 10% está nas mans das mulleres, o 90% nas mans dos homes. A propiedade da terra, sabedes que porcentaxe da propiedade da terra está en mans das mulleres? O 1%. O 1%. Claro, se nós non temos poder nin económico, nin social,
nin igualdade de oportunidades. Si se nos pode violentar sexualmente, físicamente, psicolóxicamente, si 243 millóns de mulleres no mundo, según informe da ONU, sufriron violencias machistas, si en España levan sido asasinadas 1074 mulleres, dende que hai estadísticas que son moitas máis, porque non todas están nas enquisas, somentes as que sufren violencia na parella. Si este ano vai 41 mulleres asasinadas, si onte mesmo coñecimos outro acto vandálico contra unha muller, enfermedade, virus, pandemia, non, non. O sistema social no que vivimos. E o temos que erradicar. Hai que cambiar ese modelo. As mulleres exiximos o que nos corresponde. A metade de todo. Porque somos a metade do mundo. Porque somos as mulleres o 54% das universitarias en España. Somos o talento que se esquece. Non estamos nas estadísticas. En ningún lugar ocupamos o espacio que nos corresponde. Nin na economía, nin na política, nin en ningún eido. E dai surden as violencias. Porque cando as mulleres nos empoderamos, cando non admitimos a subordinación, hai unha forma dos dominadores para que voltemos o rego. E é a violencia. A violencia se exerce para que sigamos na situación de subordinación. E hai que falar claro. Hai que decir a verdade. E hoxe non é un día de celebración. É un día de reivindicación. É un día de berrar alto e claro que estamos fartas das violencias. Fartas. Estamos fartas. Xa non os soportamos máis. E por eso non creemos xa no silencio. Queremos nos berros. Altos e claros. Contundentes, con datos, contar a verdade. E por eso nos pusemos en marcha este proxecto Mulleres en Acción Violencia Cero, para levar a todos os recunchos da provincia de Pontevedra este grito, este berro de igualdade, o máis fermoso que existe, o que máis merece a pena. E quero darvos as grazas a todas e a todos os que estades hoxe aquí. Imos ver unha acción cultural desenvolvida por unha muller, por Janet Novas, que vai a mostrar a través da cultura a barbaridade, a crueldade da violencia contra as mulleres. Son asasinadas de formas terribles, acoiteladas, quemadas, tiradas por ocos de escaleira. É terrible, é terrible. Imos a ver esa dor que produce esa violencia que padece a metade da poboación. E por eso, gracias por estar aquí. Gracias, alcalde, tamén por esta acción conxunta que realizamos cada 25 de novembro aquí na Peregrina, nesta fermosísima praza por donde pasan dúcias e centos de persoas. Gracias por ese compromiso e ese traballo colaborativo que facemos. Tamén a concelleira de Igualdade do Concello de Pontevedra, a deputada de Igualdade, Vitoria Alonso, a comisaria desta exposición, a Paula Cabaleiro, moi particularmente a Sara Vilas. É fundamental que mulleres novas do mundo da comunicación teñan compromiso coa igualdade. E finalizará este acto co manifesto que ela elaborou. Miles de gracias. En os medios de comunicación non imos tampouco a rachar coa violencia. Precisamos que haxa un compromiso real. Aos deputados e deputadas provinciais, os grupos políticos que hoxe nos acompañan aquí tamén. E nada, remataremos coa violencia. Non teño ningunha dúbida. Un canto de esperanza desde a indignación, porque a sociedade cada día é mellor. E como cada día é mellor, cada día se erguerá máis forte. Mulleres e homes, homes e mulleres, loitando contra os asasinatos de mulleres e denunciando os asasinos. Hai que poñer o rostro neles, nos que asasinan,
porque o decía outro día e remato así: a sociedade os desprecia. E xa vos deixo co alcalde de Pontevedra, con Miguel Lores. Grazas. Bueno, moi bo día a todas e a todos. Moitísimas grazas por estar un ano máis nesta Praza da Peregrina. A violencia machista non pode pasar a segundo plano en ningunha circunstancia. Desde o Concello de Pontevedra non imos a permitir que sexa tratada como un problema de segunda orden, porque con ou sen pandemia a violencia machista é unha lacra para o conxunto de toda a sociedade, non só para as mulleres que a padecen. E que siga existindo esa violencia machista avergóñanos e indígnanos a partes iguais. Por iso, non estamos dispostos a tolerar que a situación de crise derivada da COVID-19 invisibilice esa loita colectiva nin o drama personal de todas as mulleres que se ven atrapadas nos seus propios fogares convivindo cos seus maltratadores, máis illadas ca nunca e con moitas dificultades para acceder a espazos alternativos e seguros. Neste marco de visibilización, concienciación e reivindicación, quero felicitar un ano máis a Diputación de Pontevedra por poñer en marcha e manter a iniciativa de Mulleres en Acción Violencia Cero, por seguir levando a toda a provincia unha serie de accións artísticas que nos sacan das nosas zonas de confort, para remover conciencias e obrigarnos a revisar comportamentos, actitudes e estereotipos. Tamén por concebir esta acción a través do espazo público, o noso espazo social e de convivencia comunitaria, como escenario dunha reivindicación que pretende trascender o espazo doméstico, o espazo por autonomasia da violencia machista, e convertilo en algo tanxible e colectivo. Un concepto que vai máis alá da filosofía, que vai moito na línea da filosofía que nesta cidade temos ao respeto do espacio público, da súa función como elemento de cohesión social, de lugar donde relacionarnos e vivirmos en igualdade e en liberdade, cada quen coas súas singularidades. A loita contra a violencia machista é unha cuestión que debe formar parte da axenda política dos 365 días do ano, en a que cada administración debe contribuir de acordo coas súas competencias e coas súas obrigas. Nun día como o de hoxe, ademais de reafirmar o noso compromiso institucional a prol da erradicación desta lacra social, tamén me gustaría aproveitar para facer unha mención moi especial ao movimento feminista deste país, e nomeadamente ao de Pontevedra, exemplo de movilización e de loita na defensa dunha sociedade máis igualitaria, máis xusta, máis libre e, en definitiva, máis avanzada. Sabemos que a erradicación da violencia machista é un proceso lento e que precisa de constancia, e no que se debe involucrar toda a sociedade, a través das administracións públicas, do sistema educativo, dos movementos sociais e mesmo dos nosos comportamentos individuais e da nosa capacidade para revisar comportamentos e actitudes interiorizadas culturalmente e que poden menoscabar a dignidade e o empoderamento das mulleres. Unha loita esta na que non escatimaremos esforzos coa esperanza de que algún día, a poder ser máis cedo que tarde, as fillas das nosas fillas non teñan que seguir marcando o 25 de novembro no seu calendario. Moitas grazas. Bueno, pois eu vou dar lectura ao manifesto que elaboramos no Concello polo día de hoxe. 41 mulleres asasinadas no que vai de ano.
23 menores orfas, 1074 crimes machistas dende 2003, e non son todos. Hai moitos máis que non figuran nas listas oficiais do Estado. Cada 15 segundos unha muller é agredida no mundo. Son algúns dos datos que trazan a magnitude da lacra. Celébrase nuns días a xornada internacional, celébrase hoxe a xornada internacional pola eliminación da violencia contra as mulleres nun ano marcado polo andazo da COVID-19 no que non será posible xuntarnos nas rúas para reivindicarnos vivas, unidas, libres e felices. Pero protexernos dun virus non debe facer que nos esquezamos destoutra lacra que leva séculos, milenios matándonos. Hoxe estou aquí para reclamar por todas as miñas compañeiras e tamén por min algo tan básico como o noso dereito a vivir. Porque os insultos, as vexacións, as ridiculizacións, as palizas, as violacións en mandas ou no leito conxugal, os asasinatos, forman parte dun todo con nome e apelido. Violencia machista. Non ocorren por casualidade, non son feitos illados. Esa realidade insoportable que nos constrinxe dende que de nenas nos contan historias de bestas que se converten en príncipes é permeable a toda a nosa sociedade. A desigualdade salarial, o acoso nas rúas, a fenda dos coidados, o teito de cristal e o chan pegañento atenden tamén a estrutura dun mundo que segue a ser hostil para as nenas, as mozas e as mulleres. Por iso a utopía de cambialo é tan urxente. Estamos fartas de minutos de silencio. De feito, precisamos quebrar cos silencios cómplices na familia e entre a veciñanza. Que o drama da violencia non se acale nos fogares, nos institutos ou nos centros de traballo. Temos que falar de como nos relacionamos en parella e para iso é fundamental a educación. Unha formación afectivo-sexual que nos recorde que o amor non ten que ver cos ciúmes e que o sexo, ademais de consentido, ten que ser desexado e desfrutado por ambas partes. Para iso fan falla recursos, un amplo conxunto de ferramentas que despregar no sistema educativo e tamén nas empresas e nas institucións, porque a necesidade de reeducarnos é inaprazable e abárcanos a todas e a todos. É preciso ofrecerlles ás nosas nenas modelos de mulleres independentes e de relacións igualitarias, pero ademais é necesario que os nosos nenos conten con referentes de masculinidade non tóxica, que promulguen a non violencia e a convivencia en igualdade coas súas compañeiras. Neste labor é fundamental o traballo dos homes. Urxen varóns que deteñan unha cadea de mensaxes vexatorias sobre unha compañeira nun grupo de WhatsApp, que rebatan argumentos que xustifican a violencia contra as mulleres, que se planten fronte aos agresores. Non hai oco pros maltratadores. Non hai oco pros maltratadores nin pros seus cómplices no mundo que queremos construir. Están sós. Os nosos corpos non son obxectos, polo tanto, nin teñen prezo nin existen para compracer a ninguén. Vestir minisaia non é sinónimo de consentimento nin pretexto para opinar sobre as miñas pernas. Só sí é sí, incluso metidos na cama. Hai uns anos o Concello de Pontevedra empregaba este lema e eu hoxe recupero: un maltratador nunca será un bo pai. A integridade dos menores non estará garantida mentres un condeado por violencia de xénero poida reclamar un réxime de visitas. É posible saír do círculo da violencia. Non estamos soas e temos a responsabilidade de dar resposta a calquera sinal de alarma. Vimos demostrando dende 2018 un músculo inimaginable hai anos. As folgas do 8M amosaron que xa non tragamos máis, que existen redes de solidariedade para apoiarnos que nos recordan que a vida, máis alá do maltrato, merece a pena. Precisamos o compromiso das administracións para evitar máis asasinatos, para que ningunha chamada de socorro quede desatendida. O que pedimos é tan sinxelo que nin sequera compre perder o tempo explicándollo aos que non o queren entender. Queremos vivir en paz. Que as rúas sexan tamén para nós de noite, que poidamos volver a casa sen finxir que falamos por teléfono e que poidamos quedar cun home sen medo a que non pare se non estamos cómodas. Que estar bébeda non sexa excusa para violarnos. Queremos amor do que fai sorrir,
do que non doe, que acompaña e nos fai máis fortes, non débiles. Amor sen límites da parella, das amigas, da familia e das veciñas. Esa é a mellor herdanza que poderemos deixarlle ás nosas nenas. Chegamos aquí grazas ao camiño aberto polas nosas nais e avoas. Consigamos que as nosas fillas e netas alcancen moitos máis desafíos. Por nós, polas que virán e polas que xa non están. Non a violencia machista. Never comes again. Nothing more than feeling. Nothing more, nothing more, nothing more than feeling. Feelings of love.
Nothing more than feelings, feelings of love. Teardrops rolling down my face, trying to forget all my feelings of love. Desta acción que a verdade é que pouco teño que decir, máis que decirlo como dixen co corpo, que hai que berrar ben alto para que se nos escoite, que se escoite a todas as mulleres que están sufrindo violencia nas súas casas e máis nestes momentos, que teñan, para min isto é un berro de liberdade, é un berro de forza, é un berro para que se escoite e que sepan que non están soas, que se as escoitamos estaremos aí. Gracias por todo isto. Violencia cero. Gracias. Pasa el vaso.